exclusiva. Xente do redor, temos unha data importantísima este 20 de decembro porque nos imos cabelo a Tero con esa muller tan fantástica que examinou totalmente o mestre Martínez Coello e que tanto, tanto deu que falar esta muller. Co cal, mestre, onde nos vemos? Verémonos, se Deus o quere, claro, no auditorio, no belísimo auditorio de Valga. Valga foi a aldea onde naceu Abel Otero, queda na mesma estrada nacional moi perto de Ponte de Sures, e vannos a agasallar o coro de, creo que o coro de uno dos máis importantes de Galicia. Non é a ocasión, non é para menos, porque pensa que vai ser a obra máis importante que se fixo, da muller máis importante que brilou na cintillou no universo, a primeiros de, bueno, na Belle Époque, durante 1890 hasta hasta a Guerra Mundial, o sea, hasta 1914. Vai ser un acontecimento pois importante porque vai estar ropado por moita xente que me quere ben, hai que decirlo. Eu quero moito. Bueno, vamos a ver. Xa sabedes, cando lle damos a palabra ao mestre, el fala como unha enciclopedia. Eu vou vos explicar o que de verdad vai a pasar. Nos imos ir de festa a Valga. Imos a ver o Belén. Imos acompañar o mestre. Quero que se son homenaxe non só a Abel Otero, senón ao mestre. Vamos a mirar se fletamos un autobús, porque nos cando imos como hai que ir. Entonces, quero que vos poñades en contacto comigo para ver cantos imos. Vamos a levar un autobús de aquí e van a saber en Valga quen son os da xente do redor e quen son os de Ourense. Moi ben, aí se fala, director. Así que sí, todos señor, a Valga. Que estamos moi orgullosos deste homem. Que non é pecata minuta. Non isto, todos teñen a sorte de termos este mestre nas nosas filas. Efectivamente. E iso habrá que demostralo indo todos a Valga o día 20. Moi ben. Así que poñerse en contacto comigo, por Facebook, por WhatsApp, por onde que irades. Pero día 20, a ver se levamos un autobús, estamos, bueno, cantamos o aquelo de, como é eso, da Carolina, ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto gallo rabo.